pleno ordinario do día. A aprobación se procede a acta da sesión anterior, ordinaria, celebrada o día 15 de decembro de 2025. Naquela sesión excusou a súa asistencia Cristina González. Alguna observación? Aprobada por maioría absoluta. Non? Cristina González. Punto segundo, da acción de conta dos decretos da alcaldía comprensivos do número 54 ao número 56 do ano 2025 a disposición das señoras e señores concelleiros na Secretaría da Corporación. Punto terceiro, aprobación do Plan Provincial de Coordinación das Obras e Servicios de Competencia Municipal, o POSPLUS 2026. Nos encontramos en se presente toda a documentación que nos Consello de Fondo que mostramos este plan moi necesario para todos os concellos que nos permite xa desde hai uns anos meter en gasto corriente, pero sobre todo o máis importante nosotros, dado o tipo de licitación que fai o que nos temos que acoller cando se aproba este plan por parte de administración, que as baixas están moi limitadas, os procesos de licitación dependen de a gasto corriente e os outros aproveitamos, por exemplo, que acabamos de facer esta comisión de urbanismo, onde aí se invertiron máis de 30.000 euros na cartografía, no vuelo, nos metemos esa parte importante a gasto corriente e para obras metemos algo moi necesario que é o camiño da propiedade, que nos vai case 90.000 euros. Como adicional, metemos un parque inclusivo na zona de xuvia, pero dado que vai haber ao largo do ano os complementarios adicionales, Fran estimou facer o resto dos proxectos con tranquilidade. É necesario tamén o camiño desde a Huida a Cartera General, na zona da Rabadeña, onde hai unha serie de obras que hai que facer e esperemos que os proxectos se poida o arquitecto que o está facendo de forma desinteresada, mas dicende ahora de forma inmediata, porque terminas. De feito, a semana pasada se presentou un proxecto que tamén fixo o arquitecto para a Diputación da Casa das Familias, de integración da urbanidade xudes que hai específica para edificios catálogos. Abstención. Ben, por a nosa parte, o noso voto vai ser unha abstención tamén, porque como de costume non participamos nas propostas a meter neste POSPLUS 2026. Bueno, decir como anos anteriores que de 370.000 euros a dedicar 270.000 a gasto corrente, pues, un pouco unha perda de oportunidades de posibles inversións que poderíamos afrontar con esta chega da Diputación e bueno, e se ten en consideración que sí que nos gustaría aportar algunhas posibilidades para desarrollar carbohidratos complementarios, como pensamos que é moi necesario, como por exemplo, e habendo moitas máis de todo o próximo concello, pero o firme da Xeral Morgado coincidiremos todos en que está moi desastroso desde hai moitos anos, igualmente que as beirarrúas, de toda esa zona do casco urbano. Entón, se ten consideración de cara aos complementarios, nos gustaría aportar esa opción. De feito, era a intención xa teros ahora, pero como queda o tempo, é necesario esa moi usada. E no tema do gasto corrente, basicamente, porque vamos a ver que temos o tema que sobramos, que se incrementou o gasto, ainda que agora temos outra complementaria, que ese acordo FEGAN xunta, que non está con todo o que os concellos queremos, por lo menos vai ser unha inyección de suplemento para os concellos importantes, por lo menos por o noso lado, totalmente de acordo, digo, con iso de que adicionar, primeiro, vai ser un programa que se necesita moito, depois incluso temos que levar tamén o regueiro, porque vai ser solucionado, pero vamos seguinte adicionar, é moi xente moi avanzado e as beirarrúas exactamente igual. Nós aí está bastante Bueno, tamén a abstención, sí, tamén se podría hacer el paso de peatones o Poulo, que os vecinos levan reclamando un montón de tiempo, y se podría añadir además los pasos de peatones, que ya hubo problema en el anterior pleno, pues poner unos puntos de
rexeitado, nas emendas son rexeitadas. Moitas gracias, Bela. Ten unha conta de feito, levamos non sei canto tempo detrás, e estamos falando antes co arquitecto que nos sabíamos unhas obras, a ver se unha vez por todas ven a iluminación e que se pone toda vez. Porque de feito a esa obra se licitou, se estaba en obras, hubo que cambiarla, porque no sitio non era adecuado. E se falou tanto con Nanotec, creo que chama, unha empresa que puxo en Fene os semáforos que quedaban moi ben. E se falou tamén para a empresa que quedaba por en medio, para que por todas a ver se poñen unhas farolas ou algo, tanto aquí como na zona de arriba. E aquí pedimos. Sí, xa que poñen, Es que aí non estuvieron se ve nada. a primera persona que nos No se ve había nada. un atropello también ya lo hubo, Pues ¿no? está. Entonces, creo que es una cosa que es de Nos tomamos nota, secundaria pero sí que está aí, estamos no trámite a ver se mueve por todas ven. Procedemos a votación, votos a favor, 6, abstencións. 5, aprobado por mayoría absoluta. Punto cuarto do orden del día, aprobación se procede en la compatibilidad para el desempeño de actividad en el sector privado por parte de la Adelaida Fátima Bacis. Como comentamos na comisión informativa, a persona que está a media xornada con un salario que temos, creemos o grupo goberno, e así se trasladou na comisión con os técnicos que se lle dá esa compatibilidad para complementar esta prestación que percibe. Una pregunta, señora. Vamos a ver, esta chica, ¿cómo entra? ¿En qué situación entra con el medio jornada? Porque está en outro posto de traballo. Non, está no posto de traballo. A través da posta de traballo se tirou. Ela traballa para que sermos positivamente. Ah, ela quere estas condicións, non é dicir. Claro, ela xa traballa no medio privado. Cando se fixo a selección para a traballadora asociada que estuvo hasta hai pouco, María Quintía, ela quedou no seguinte lugar. Sí, eu sei, está en ese lugar. Exactamente. Entonces, Ela quere isto, non? Ela, o sea, se ten a posibilidad de estar 8 horas aquí, ela prefiere eso. claro, o que pasa é que o posto aquí de momento é a tempo parcial, claro. O sea, a mí xa me parecía raro, non? Entón, falando con Joana, tentar. Bueno, nada, a nosa parte vai ser unha abstención, entendemos que é unha cuestión máis ou menos técnica, porque certos parámetros que marca a legislación vixente, non? O único que a mellor non é o momento tampouco de falar, o que non o falamos na comisión, pero entende, bueno, se entende que esa contabilidade, a parte do 30% dos complementos e todo o tema, o posto de traballo que desempeña no sector privado plenamente compatible co posto de traballar na administración pública, non? Aparentemente sí, é unha exigencia, por suposto, da lei. Claro, o que se aproba no pleno, a proposta para o pleno é con absoluta respeto ao posible conflito de interés que pode haber. Claro, aparentemente non o hai. Claro, non pode atender casos que atenda aquí, desviados ali, etcétera, etcétera. Sí, no, en función de case esa actividade que la pensa. Claro, no eido pode existir no eido dos servicios sociais, pero a mellor un caso máis exemplificativo sería, por exemplo, que ti exerzas a función de arquitecto ou de abogado no eido privado, non sei, que digas, bueno, isto vaya miedo ao meu despacho que ali, claro, eso non se pode admitir, non? Aquí, en principio, non hai dos documentos que tal, pero é o condicionamento que se lle pon, claro, por lei, por suposto. Nosotros nos vamos a abstener también porque, claro, entendemos de cierta forma que el Consejo está promoviendo la precariedad laboral o hacer un contrato de media jornada, ¿por qué no una de jornada completa? Entonces, vamos a abstener. Temos que repetir. Muchas gracias. Votos a favor? 6. Abstencións? Aprobado por mayoría absoluta. Punto número 5, incorporación ao orzamento actual da subvención de concorrencia prevista para os premios de Entroido 2026. Dado que estamos todavía con la votación de los orzamentos para dar los premios, ¿no? Lo que pasa es la cantidad que se les da por participar, pues tenemos que lo traemos a hacer. No sé si ustedes alguna cosa que decir. ¿Votos a favor? Unanimidad. ¿Abstencións? No, abstención porque entendemos que esto se solventaría desde un orzamento ao día, como debería de ser. A día de hoxe incluso, pues ya ves,
vai modificar máis as circunstancias dese acordo da semana pasada Ferran Xunta. É dicir, fijaros, os orzamentos son dinámicos, eu creo que, sobre todo os concellos que dependemos moito das administracións supramunicipais nos orzamentos, as axudas que dan, deberá ser dar un plazo por menos hasta o 20 de xaneiro desde os anos, creo, no concello, creo que é máis para Bueno, neste caso é motivo de celebración entre comillas porque houve esa circunstancia, ¿no? Pero de non ser así, o orzamento debe estar aprobado para realizar no ano natural, con posterioridade. pero depois de facer modificativos completos. Entón nunca é producente ter un orzamento ao día, non? É prudente, mira o goberno que é mal. Votos a favor? Abstencións? Xa estamos. Ahora, Asociación Belén. Punto sexto, dación de conta dos reparos de intervención correspondentes ao exercicio 2025. Punto sétimo, dación de conta do período medio de pago a proveedores en morosidade dos 4 trimestres de 2025. Un servicio que está levando de forma fantástica tanto os servicios técnicos como os xurídicos, sobre todo os servicios económicos. O reforzo tamén se está notando e os períodos de pago, o funcionamento está sendo correcto dentro dos plazos, os tempos rápidos, deben ser os informes prácticamente inmediatos desde que se aprova a factura. Punto octavo, robos y preguntas. Bueno, vamos a tomar aquí. El tema de robos, mira, eu creo que temos unha carencia un pouquinho bastante grande, porque non é xente que nos solicita o Partido Popular. Se que temos unha responsable de prensa, porque nos informa a vecindade de cortes de agua, cando a auga ven sucia, cando hai previsións de ventos fortes. O sea, en realidad, a xente chama por teléfono, non chama a nós, non hai unha chica aquí que se lle paga por iso, pero que a persoa ideal para informar ben nas redes e incluso en prensa, ou nos canales que se oportunos. A xente anda, non sabe o que pasa, non sabe se pode beber auga, se non pode beber. Desde o Concello non se fixo absolutamente nada. Eu creo que vamos transmitir esas informacións. Punto 2. No tema tráfico, eu creo que se necesita un espello ali en motor na baixada dos Castros. É un dos lugares máis transitados. Hai veces que para salir dali non é nada cómodo. Todos os conductores están exigindo que se ponga ali un espello que xa falaron isto fai 7 ou 8 meses. Non existe visibilidade e é un punto bastante conflictivo para ter un accidente. Referente aos parques infantiles e fontes públicas, solicitamos que se retiren ou se preciten as fontes públicas non teñen agua. Promocionan o camiño de inglés, presumimos da agua do Velelle, pero ni el camiño está en condiciones de termos agua nas fontes públicas. En apenas uns metros hai 3 fontes secas. A que están nos jardines frente ao antigo Club dos Caídos, a que no Paseo Marítimo, Parque e a Colina dos Gatos. Os voluntarios que atenden esta colina teñen que traer agua. É do Parque de Santa María. A imagen do camiño de inglés en ela é moi aceptable. En todos estes asuntos importantes urgentes para nela, xa sería repetirnos de que vamos dunha solución a corto plazo con Pixón. Contratos varios, basura, suministros eléctricos, etc. Por iso nos gustaría conocer se existe alguna petición formal para a reunión en a Xunta de Galicia e traer o grave problema da depuradora e a rede de saneamento. Esta é a espera da resposta e todavía se solicito. Nada máis. Moitas gracias. No que se refiere a cando hai unha incidencia importante, alarma, crear alarma, claro, porque ya non se debe facer. No caso de que hai alertas importantes, pois se fai, moitas veces unha alerta amarilla,
pode ser un paso interpretable. Pero no caso da agua, porque te estás referindo, parece ser que é un tema que detectamos unha cousa pequena o sábado pasado, se foi en zonas moi concretas do Concello, parece ser que foi unha obra de Naturgia, de Unión Fenosa, que se acabou o gasóleo, non nos dixeron nada, e cando nos enteramos, se puxeron a depurar. Nos aquí, e de feito vamos ter máis reunións con Bianca, que creo que é interesante o que acaba de facer a Bianca, o mellor era bom que estuéramos todos nese tipo de reunións, como estuvo hoxe, para que explicar esas cousas, porque eles teñen que ter os datos dos colectivos a onde se dirixe, porque eran unhas zonas moi concretas, non era todo o Concello. Baixou o depósito e iso foi a causa de unha pequena turbidez. De feito, eu me enterei de casualidade, porque me chamaron ás 11 da mañá, que o día anterior nos avisou María e non tiñamos detectado esas zonas. No Cotobus, vamos, mira ese espello. O problema é que xente se asusta. Sí, bueno, Así a que localidade... Además, se fora unha hora ou dúas, habías que viña ao principio sucia, pero que viña todo bien sucio. Veo bastante ben. De feito, Bueno, sí, eu non a bebo. Moito non valía para beber, que caio no vaso cando me chamaron. Que tío no vaso. Que tío no vaso. A luz da agua dos crudos caídos, aí se falou cos fontaneros, hai zonas que é complicado, sobre todo, con as pérdidas que se están generando de esas zonas, esas duas fontes de Santa María sí que non temos constancia, da Cruz de Tairo sí que temos constancia, esperemos que os fontaneros que o den reposto esas duas zonas, que era moi complicada, era na figurilla aquela que ten meses e máis no tema de contratos, pues, se están a licitacións de todo o que se pode, estamos esperando, sobre todo, despois de haber enviado os proxectos á Xunta e o que é o estudio que se fixo o xeramento, a ver se de unha vez por todas ao longo do ano chegamos ao acordo, nos dá, conceden porque le dá o necesita. Non sei se viches por aí as imágenes que hai dun barco por aí no porto exterior. Pues, eso non é solamente que non poden ocuparnos, nos queremos e debemos e temos os proxectos feitos a facemos a financiación, porque a partida que ten le dá solo non dá chegar a facer o saneamento. É urgente e necesario. Esperemos e queremos que despois dos 800 millóns de euros que ten a Xunta e que solamente gastou 150 aproximadamente, cifras redondas, pues esperemos que a NEDA se dé, igual que se dá a Ferrol e que se dá a outros concellos, pues, estou seguro que vai haber accesibilidade por parte da Xunta para tratar de cofinanciar esta axuda e se temos que tirar tamén de outros organismos que non vamos a facer. Agora hai que tirar de todos. Non queda máis nada. Moitas gracias a Cristina. Bueno, eu primeiro nos gustaría facer unha pequena verter aquí a nosa opinión sobre o informe dos reparos de intervención que acaba de pasar por un pleno sin pena ni gloria e me parece que é digno de, pues, por lo menos, de algún comentario, ¿no? Por a nosa parte, detectamos nestes informes de reparos de intervención que se veñen sucedendo estes últimos anos de maneira reiterada e repetitiva, pagos de facturas por actividades sin contrato, sin proposta de gasto, sin publicidade, sin procedimentos abertos que promovan a concorrencia, etc. Estes procedementos entendemos todos e todas que deben evitarse para poñer en práctica a transparencia e a responsabilidade política, sobre todo para favorecer a partes iguais a todos os administradores e ofrecer as mesmas oportunidades a todas as empresas e pequenos autónomos. Aquí, evidente que non seguides esa praxis estes últimos anos, probadiso estes informes de intervención. Aquí os contratos caducan e non se licitan outros novos, o cal supón moitas veces un empeoramento do servicio prestado e, sobre todo, peores condicións laborais para os traballadores e traballadoras. Aquí non se piden ofertas previas, non se presentan propostas de gasto, en todos os casos, non hai unha planificación, non hai unha previsión generalizada de todo o que temos que afrontar, simplemente se presentan esas facturas, non hai esa previa comunicación de petición á intervención do Concello de poder afrontar ese gasto, aparece o gasto e logo aparecen estes informes de reparo de intervención. E, bueno, prova de todo iso, como digo, é para nós o demoledor informe de intervención deste Concello no relativo a importante número de facturas. Estamos falando dun importe de 350.000 euros
de gasto no 2025, todos eses gastos acompañados de informes de reparo de intervención de disconformidade suspensiva. Por exemplo, para centralizar un pouco en onde están eses gastos, hai un gasto moi importante na recollida de lixo. Todos sabemos que o contrato do lixo está vencido, onde hai muchísimos anos, e dado a eso se contratan a distintas empresas para facer distintas recollidas de distintos traballos. Se facturan servicios de maneira separada, por exemplo, a recollida de papel este ano que pasou 5.400 euros, o lavado de contenedores 21.000 euros, a xestión do punto limpo 6.000 euros, a recollida de lixo anual 120.000 euros, a todo isto hai que sumarle os gastos de Sogama e todo este tema. Podemos estar falando de alrededor de 200.000 euros anuais, sen unha licitación mediante un procedimento aberto para todos estes contratos destas empresas e coa empresa principal que debe levar o servicio co contrato caducado dende hai moitísimos anos. No tema de publicidade, se contratan dende o Concello, sin contrato, se pasan facturas de distintas publicidades varias, La Voz, Cope Radio Voz, 2.500 euros anuais, máis un contrato que hai coa Voz de Galicia para certos servicios xa contratados que non son capaz de topar o dato desa cuantía, a Xencia Audiovisual Galega 2.200 euros anuais, Galicia Ártaba 4.200 euros anuais, o Gabinete de Prensa do Concello 12.000 euros anuais, todo isto sin contrato ou, no caso do Gabinete de Prensa, co contrato vencido. Estamos falando de 25.000 euros anuais en publicidade que se gastan, como considera o Goberno, sin seguir os pasos previos que a intervención marca para poder realizar este tipo de gastos. Contratos vencidos, a día de hoxe, servicio da biblioteca, limpeza de edificios públicos, a empresa do plan de riscos laborais, o mantemento informático, o mantemento das zonas verdes, que son 35.000 euros anuais, a conserxería no caso de San Isidro, estamos falando de 3.000 euros ao mes, que se están afrontando sin contrato, o sea, con contratos vencidos e de maneira irregular, ¿no? O mantemento eléctrico do Concello, que son 6.000 euros ao mes, que son 70.000 euros anuais. Estamos falando de 70.000 euros anuais no caso de electricidade, nun contrato a dedo, sin ofertas previas, sin escoitar ofertas e sin oportunidade para distintas empresas para que presten a súa oferta e logo se elixa de maneira regulada, ¿no? Todos estes contratos vencidos, todos eles superan, a todo isto me estou remitindo ao informe de intervención do Concello, que acaba de pasar por este pleno. Superan o límite do contrato menor, o contrato menor sabemos que falamos de 40.000 euros para obras e 15.000 para servizos. Todas elas son accións necesarias e están repetidas no tempo, por tanto, deberían de ter un contrato previo, e todas deberían de salir á licitación en libre concorrencia para facer as cousas según marca a normativa vixente. Logo, en concreto, hai certas facturas, por exemplo, no caso de Sedega, que era a empresa que levaba os servizos de deportes no Concello. Aparecen dúas facturas, unha de 7.700 euros por unha compensación da prórroga, porque sabemos que a empresa traballou en prórroga durante uns meses, mentre non ocupou o seu posto a nova empresa, e outra factura de 10.400 euros de servicios de coordinación das escolas dos meses de xullo a outubro de 2025, cando nestes meses xa fora adxudicada a outra empresa para prestar ese servicio. Claro, e nestes meses non hai actividade. É que non entendí moi ben o reparo desta factura en concreto, por iso pregunto sobre isto en concreto. E además que se fai no informe unha especial mención a esta parte, por iso que non entendí ben esta parte, pregunto. Logo, servicios sin contrato, entre outros. Tamén os que a nós particularmente nos chaman moito a atención, e non é a primeira vez que falamos deste tema. Temos a limpeza do albergue, a limpeza da escola infantil e a limpeza do edificio de Torreleira fora da contratación de limpeza de edificios municipais. Non entendemos por que se dá esta circunstancia, hai unha persona traballando, estamos falando de que percibe mensualmente alrededor de 1.700 euros, é unha persona sin contrato, é unha persona que ocupa ese posto e ese posto sin unha publicidade previa para que máis xente poida optar a él, sin concorrencia para que outra xente teña as mesmas oportunidades
oportunidades de poder levar a cabo ese traballo e, por suposto, con peores condicións laborais para a persona que, neste caso, o leve, porque non é igual levarlo desa maneira que formar parte dunha empresa que ten que cumprir outro tipo de condicións. Logo tamén nese informe se pon un foco de atención especial na partida de atencións protocolarias. Temos unha partida no orzamento municipal de atencións protocolarias para que os políticos dispoñan delas, respetando unha serie de cuestións, non? Entón a interventora fala de que recordan no seu informe aos concelleiros do goberno que esta partida, que non se debe perder o foco sobre o uso desta partida, que debe ser para facendo un uso responsable dela, co claro objetivo de redundar no beneficio do propio Concello e que non pode atenderse como de libre disposición por parte do político, pedindo maior detalle nas facturas emitidas con cargo a esta partida, non? Entón, bueno, por este motivo, a nosa conclusión é que, seguindo na mesma línea dos anteriores, a interventora dá unhas pautas para corrixir estas prácticas. Non é a primeira vez que a interventora emite este tipo de informes, son repetitivos e está dando unhas pautas para tratar de corrixir estas pautas e máis di que son correxibles, non no tempo, pero estamos vendo que o grupo de goberno non fai nada por correxilas, sino que se repite ano tras ano. E as consecuencias de todo iso, para nós que redundan nos peores servicios públicos, nunha menor transparencia, e nunha menor igualdade de oportunidades para as empresas dos distintos sectores que poidan prestar servicios para unha administración pública como é o noso Concello. Entón, nos gustaría ter esas preguntas en concreto sobre esa DSD que non entendimos moi ben e informarles sobre. Claro. Ese DSD foi eso, para o secundario, na presentación, estuvo fácil, seguiu o servicio hasta 1 de novembro, pode ser. Aí se pagou o traballo realizado a empresa cos seus traballadores hasta que veo a nova empresa, mas a diferencia desde que rematou o seu contrato no mes de decembro, a diferencia da compensación que en base aos gastos necesitaba non, había que compensar por a día de hoxe. Claro, pasou os precios co precio da nova licitación, non? Asustounos ou algo así, non? Sí. Cosas, parece. Sí. E o resto, son a serie de contratos que está, de feito, o que diste, o albergue Toleira e Escola Infantil vai na nova licitación, que esperemos que ao longo deste mes podemos mandala ao diario da Unión Europea, que será, vai ser todo xunto. Este tema foi un tema moi concreto no seu momento cando non sei se fora nese ano como albergue, pola xestión do albergue que leva parte importante da protección civil. No Goriso temos que quitarlo, de feito no Goriso solamente estaba o contrato no seu momento, desde sempre, solamente estaba que é recollida do albergue e o resto se pagaba a maiores en base ás circunstancias de utilización de recursos. Bueno, o que a limpeza de contenedores sempre se pagou a parte. Con nós, o anterior goberno, o anterior máis, é dicir que por iso vai salir todo xunto, esperemos que ao largo do ano todo este tipo de contratos salga igual que o da iluminación pública. Tanto cuidamos, temos unha auditoría, temos 2.200 farolas, despois desta auditoría estamos pendientes se podíamos cambialas todas, que a intención non será cambialas todas, facer un proxecto para todo o Concello, técnicamente ou xurídicamente non se pode, sobre todo. Entón, están dando a volta a ese tipo de xestión, pero a nosa intención é quitalos todos e que os contratos teñan a súa gestión. Desde o mes de setembro xa hai o personal suficiente que queremos para sacar estes contratos e esperemos que salga xa de feito. Eu vi outro día, na semana pasada, se non me equivoco, o personal sufragando zonas verdes, e chegou discrepancias, se ve que dous non discrepancia con a empresa, se ve que sobre unha zona media, os costos ser diferentes. E, bueno, vino máis un proceso de publicación, son contratos que están aí e que lle daremos un a todo. O protocolo sí que me trae a dúda, porque nosotros o protocolo pode ser alguna autoridade que se dá aos traballadores, que sí, é verdad, que se dá aos traballadores alguna
dichos que pode ser eso. Pero miro, digo usar. Vale, non, a ver, en resumidas, o foco, quero dicir, nos poñémolo, esta conversa é repetitiva ano tras ano, cando chegan as alturas do ano, o cal quere dicir que eses servicios fora de contrato levamos anos nesta situación. Entón, a intención do goberno sempre é sacalos, pero a día de hoxe cada vez acumulamos máis fora de contrato, esa é a realidade actual. Entón, bueno, esperemos que se solvente con esa incorporación do novo personal que temos no Concello, que ata o de agora esa era a excusa de que non se sacaran efectivos para que o fagan, eso é evidente. Entón, bueno, esperemos que en realidade isto sexa así e urxente. Bueno, por outra parte, teño máis preguntas. Sobre a rotonda de Xubia, saber que sucede, que parece que está parada a obra de hai uns meses, non o sei. Bueno, o tema de alumeado é repetitivo en todas as ocasións, hai fallos, houve fallos aí a semana pasada no paseo marítimo na zona de Xubia, completamente oscuras, como máis veces. Bueno, que creo que estamos chegando a un punto que hai que solucionalo ou sí, non? Logo, por outra banda, preguntar se existe, porque creo que no seu día existía, logo non sei que pasou con ese tema, unha liña de WhatsApp municipal para mandar avisos a xente, se existe ese grupo e se existe, como a xente pode meterse nese grupo para recibir esa información. E logo, por outra banda, que falou o tema, esta pregunta vai dirixida ao Partido Popular, sobre a contaminación da nosa ría, porque, bueno, se dedicaron a falar a bombo e platillo de que Neda era o único e o auténtico responsable da contaminación da ría. Neda ten, por a nosa cosa, nós sabemos que Neda ten a súa responsabilidade, porque é certo que se está vertendo e hai que correxilo da maneira máis urxente, pero as últimas noticias que temos é que a depuradora construída pola Xunta de Galicia da ría está vertendo de unha maneira descomunal, que eso supoño que tamén afecta a contaminación da ría. Entón, bueno, preguntar ao Partido Popular que opina a día de hoxe sobre a contaminación na nosa ría. Nada máis. Moitas gracias. Me pregunto a mí. Sí, claro. Home, vamos a ver. Eu creo que sabemos todos que se están sancionando o Concello de Neda por contaminación. Hombre, eu non son un técnico na materia, pero algo terá culpa o Concello, non? Sí, xa o dixen, iso xa o recoñecín eu, pero a segunda parte é que o Partido Popular o que decíades, era que Neda era o único responsable a día de hoxe de que a ría se seguise contaminando. Temos noticias recientes do funcionamento da depuradora da ría, da que Neda quedou fora, e na día de hoxe non sabemos por qué. Si sigues pensando que Neda é o único responsable da contaminación da ría a día de hoxe. Un dos máis que máis están contaminando, sí. Pero bueno, os máis galeones os din. Nós temos a nosa opinión. Bueno, nós teredes a vos. Non sei, oye, eu que sei que se están fastidiando moitos postos de traballo, e xente non se queixa por queixarse. Eu non estou botando a culpa a nadie, nin eu generalicei que fora a Neda, a mellor sí, a min escoitasme sempre moi mal, pero quizá que sí, oye, se está cometendo esa infracción que é moi grave, ti estuveche aquí de concelleira, moito tempo, por que non arreglaxe? Non era a miña competencia. Bueno, non era a tua competencia, xa. Non, era a competencia da Xunta. Panos fora. Naquele momento que quedamos fora da conexión da depuradora. Panos fora. Pois pelearades cando había que pelear, duramente. É que non lle tocaba a outros, naquele momento. Non, hai que pelear. Creo que naquele momento lle tocaba a outros e non fixeron, Panos fora. E quedamos fora, Panos fora. Non. Temos que ser objetivos. Non te preocupes que... A realidade é a que é. Se pode recluir. Estupendo. Temos que ser objetivos. Neda, a súa depuradora, tú, a súa depuradora, o brazo, se empeorou, se solucionou, de feito, temos uns factores aí, as explicacións, bueno, pues hai que facer. E a Xunta de Galicia... É o que estaba nese momento, porque non luchou nese momento por iso. A Xunta de Galicia vende a bombo e platillo que vela pola non contaminación da nosa ría por construción da depuradora, e resulta que a depuradora está vertendo libre, cando recibe moita agua, e o vimos nunhas imaxes que as vimos todos. Entón, aí tamén hai que haber a que depurar responsabilidades. Iso padecemos todos
todos os concellos da ría, os postos de traballo dos que depende a produción desta ría, que son moitos, efectivamente, e xa foron moitos máis, por desgracia, se van perdendo por estes temas en cuestión. Pero entón, se poñemos o foco en tratar de solucionar a un contaminador, hai que poñer o foco en tratar de solucionar ao outro tamén. Todos. Neda Todos fai a tenemos a súa responsabilidade. labor cando detectamos o problema, porque de feito no ano 2015, cando entramos no Concello, eu tiña, según que vía na prensa e na comunicación, que non vertimos nada, vertido cero a ría, de feito hai notas de prensa, incluso no Noticiero Concello e outros no entrar. Cando detectamos, nos puxemos a traballar, fixemos o proxecto, de feito, incluso o propio director de Aguas, o primeiro que nos tocamos en momento, nos ofreceu a baixada, xa o repetimos varias veces, non vamos a repetirlo máis, o que temos que mirar para adiante, solucionalo e Neda aposta por solucionalo canto antes. Non podemos mirar por necesita os demás fan mal. Necesita Temos que mirar o que nós cofinanciación. estamos Por facendo. suposto. No que respecta ao Lomeao, temos un problema de feito dentro dos fondos que falabas, xa o Morgal, a Rabadella que ten a iluminación, que son cableados de determinadas zonas e é necesario, sobre todo porque vai por determinada algunhas farlas había que cambiarlas, hai que cambiarlas urgentemente. O Lomeao pasa a veces polo medio, os cables polo medio dos árboles e se generan problemas que de feito se está solucionando. Eu recordo un puntual que era na escola de Maciñeira que era problema e os técnicos da empresa debemos corrigir. Esperemos que se corrixe todo. O pasa existe, de feito, queremos darlle unha volta de avisos, igual que falabas que a primeira hora de os avisos que chegan, porque cheguen aos interesados por xenérico, que falabas que daba de Viacua para facer un pero para que o directamente a casa. Pero o WhatsApp existe, quen o leva? A ver, non existe como tal, sino que existe un grupo de WhatsApp Onde onde guarda difusión nada, con que ti te apuntes arriba e arriba onde? no Concello hai Pero que unha hai folla. que formalizar un... Si, hai unha folla de formalización. Te subes ali, cóllelo, te inscribes e che empezan a mandar WhatsApp. De momento iba con el pero queremos que vaya tu número. E iso porque non se publicita nas redes do Concello para que Porque a se xente sepa que sabe, existe pois eso. sí, Como que a xente non sabe? A xente maioría sabe que existe. Ah, que o sabe. E redes sociales, a ver. Sí, porque todo o mundo ten as redes sociales. No, nas redes sociales sí. No, xente maior. Nas redes sociales sí, pero porque non se publicitan Pues nesas redes vamos a sociales publicitar, a posibilidade de que a xente se apunte nese grupo de Pues WhatsApp. vamos Que maior non ten. Aí arriba. Sí. Neymar. Bien, estoy totalmente de acuerdo con todo lo que ha dicho con los informes de intervención. Esos informes no hay por dónde cogerlos, no por lo mal que ha hecho ella, sino por lo bien hecho que está, de verdad. Siempre con reincidentes, contrato caducado, citar ya de una vez los contratos que están caducados, por favor. Luego, la volta do polo, queríamos saber qué están haciendo ahí. Esa obra de la Junta, ¿qué es? Hay unos conos allí, está una casita, bueno, a saber qué pasa. El gabinete de prensa, que también está en el informe ese de nuestra interventora, nos gustaría que nos enviases las copias de todo lo que se envía a la prensa, que se envía a nuestro esmoveneda@gmail.com. Y después nos gustaría saber si usted sabe cuánto cobra una trabajadora de ayuda a domicilio por hora. Y por último, y ese tema ya, a ver si lo resolvemos una vez, porque ya es vergonzoso lo de nuestro vecino Iván Botaro. En la última comisión me han dicho que como no había salido en la prensa, mira, un montón de excusas para no hacer una felicitación oficial a ese chico. Me han preguntado incluso si yo lo conocía personalmente. A mí me parece eso una cosa que si se hace con los demás deportistas, podríamos con nuestro salir en la prensa, salió hasta en el Faro de... Entonces no entendemos por qué no se hace. Es campeón gallego, ¿sabes? Es campeón gallego, ¿no?
Ese chico estuvo otro día en una reunión nuestra del jueves, lo conocí. Y me ha pedido, él pide lo mismo que los demás. Él no pide nada más. No quiere dinero, no quiere nada, solo quiere una felicitación como se hace a cualquier deportista de aquí. Muy bien, muchas gracias, Neida. Se está tratando usted. Me tratando usted, que quieres no mira, o tema de contratos. Vamos a ver, o tema de contratos. O tema de contratos, sí, a veces depende de los políticos, depende da carga de traballo que ven, que a veces ven moitas cousas. É dicir, os servicios jurídicos están gastando horas e horas en defender este concepto das denuncias por Aguas de Galicia de algo que non debera haber ocorrido. Que esta obra de saneamento se debera haber feito no 2012 e 2013, cando se fixo en Narón, en Ferrol. Y estamos aquí, y gastan horas y sacrifican juicios para solucionar ese problema. Claro, si fan eso non poden facer outra cosa, pero os contratos se van a quitar todos. Por certo, hai ahora nestes momentos na mancomunidade que houve que anular a licitación porque non se poñen de acordo os expertos, que neste caso era a xestión de colonias felinas e canceira, houve que anular todo, sacalo por vía de ausencia, cambiar os criterios donde falta el precio, que é un factor que se está utilizando aquí como algo, porque as compañías teñen, cando son temas subjetivos, cando son temas subjetivos, pues dá lugar a interpretación e dá lugar a recursos. Claro, hoxe en día hai unha nova licitación na mancomunidade, pues quedamos con preparos suspensivos non sei tanto. Na volta do pobo, pues houve un problema de agua, e tamén estamos mirando a ver de quen é. Desde o noso punto de vista, en base á lei de derecho civil de Galicia, eso correspondería a ese modo de repoñerlo a carreteras. É unha opinión nosa. Eu non son xurídico, e para eso está... Había un vertido, sí. Aí, bueno, o que se fixa ahora foi iso. A pregunta é esa, sí. O que cobra unha traballadora da Xunta do Municipio, sí. Sí, eu sei, entre outras cousas, porque por miña profesión, non é por outra cousa. E desde agora, e hai moitos anos, e esperemos que, según se vai, e este acordo que se da semana pasada, que non é o correcto, é dicir, non é necesario, de feito, se fan falta nos recursos que a propia Xunta reconoce que son necesarios 18 euros como mínimos dos momentos e que se poñen de acordo co Estado a Xunta para solucionar este problema aos vecinos. Eso vai repercutir nas traballadoras. Por que? Porque as empresas van a facer un precio e depois a veces cumple ou non cumple. E vamos estar vigilantes para que se cumpla todo. Con todo este contrato vai salir este ano. Esperemos a volver a sacar ese contrato e para que salga. Sí que o sei, por a miña profesión, básicamente. E porque falo con centos e centos de personas todos os días e vin os problemas sociales e sobre todo a labor que fan, porque tamén o vexo no día a día. Pero bueno, non te vou tratar usted. De cartos e de salud. Sí, sobre todo sí. Hay problemas de salud. Moi ben. Alguna cosa máis? Nada. Sí, quedou, bueno, a ti quedou de Picayo e a mí me quedou Con la glorieta. A mí me quedou a tema da rotonda que está executando a Xunta de Galicia e Xuria. Cristina, isto se solucionaba, como sabes, a reglamento do ROF, di que hai que presentar as preguntas 24 horas hábiles, entonces eu xa as traía preparadas e estudiadas, pero se me tenías aquí, así de sorpresa, isto é un examen, isto non se fai ni aos nenos de bachiller. Estas preguntas, según non mantiñan, que eu chamei a empresa, non chamei a Xunta, chamei a empresa, e digo, que parece ser que aí é unha zona moi inundable e que non daban traballado en base a esas circunstancias, por eso que aí parado bolsas de agua, hasta que se solucione ese tema. Eso foi o que me dixeron, por tanto... Que dixo a empresa é Xunta. Sí, eu a Xunta non falei con a empresa, digo, falei solamente coa empresa, chegoume de sobras, un rapaz de aquí. Moi ben, pues nada máis. Levantamos así. Nos vai ser fala porque eu sí que dese tema de deportes e esa felicidade. Según esta hay un gabinete de comunicación que es de responsabilidad de todo eso. Bueno, pero es verdad, si se recoge non lle Yo creo que es más sencillo hacer una pequeña publicación si te acabamos. Se fai todo o mundo. Es que si se fai todo o mundo, yo de verdad no entiendo por qué no. A mí me pareció un chico educado, me pareció un chico agradable, no sé.
¿sabes? No es ningún delincuente, por lo menos a mí no fue la impresión que me ha dado. Pero Entonces, En la no hay ningún no delincuente. entiendo por qué no se hace, Sí, ¿sabes? tomamos nota. Yo no tengo su teléfono, pero puedo Tomamos conseguirlo. nota, si quieres, eso hay que hacer. Una cosilla más, si pueden. Los de aluminio, si se pudiera mirar para volver a hacer, ¿sí? Porque nosotros miramos, el Consejo de Valdoviño, de San Saturnino lo ha hecho y no es caro, nosotros no nos pareció caro, lo estuvimos mirando y a ver si se podía hacer. Te amarga eso. Muy bien, Gracias. pues levantamos la sesión.